Hola, nenos e nenas do colexio número 2 de Tui. Son Lúa, a mascota da biblioteca. E quero darvos a benvida. Estou moi contenta de que esteamos xuntos de novo. Estaba impaciente esperando a vosa visita. Porque quero contarvos moitas cousas. Escoitade con atención. A biblioteca é un lugar especial onde podedes pasalo moi ben e tamén aprender moito. Vamos explicar de que maneira. Na nosa biblioteca hai moitos libros. Uns son de ficción, como os contos, as poesías, o teatro. Algúns deses libros teñen unha pegatina vermella, que significa que son fáciles de ler. Son os que teño reservados para os nenos e nenas de primeiro e segundo curso. Outros teñen unha pegatina verde e son un pouco máis longos. Son para os de terceiro e cuarto, que xa saben ler moi ben. Outros teñen unha pegatina amarela. Son para os lectores moi expertos, como os nenos e nenas de quinto e sexto. Cos libros de ficción poderedes. Viaxar no tempo, coñecer outros mundos, voar coa imaxinación, vivir aventuras apaixoantes, rir ou sentir medo cos vosos personaxes favoritos. Os libros de ficción están clasificados por idioma: galego, castelán, inglés e por orde alfabética. A, B, C, D. Collede os que vos gusten e pasaredes ratos moi divertidos. Pero na biblioteca tamén hai libros de información. Os libros de información axudarán a saber máis sobre distintos temas e serán moi útiles para facer os traballos cando os profes vos mandan investigar.
Estes libros de información están clasificados seguindo a CDU, que quere dicir Clasificación Decimal Universal. Para desenvolvervos sen dificultade, nunha biblioteca debedes coñecer esta clasificación. Os libros están colocados por materias e cada materia ten unha cor: marrón, azul claro, vermello, verde, branco, azul escuro, rosa. Tamén hai amarelo, laranxa e negro, pero nós non as usamos de momento. Pon atención ás enciclopedias e dicionarios. Teñen a cor marrón. Se te paras na cor azul clariña, ética, filosofía e psicología, atoparás a xiña. De calquera relixión, na cor vermella atoparás información. Matemáticas e ciencias naturais, na cor verde, sempre estarán. Buscas deporte, música ou arte, na cor rosa, non dubides en pararte. Se queres atopar algo de medicina ou tecnoloxía, na cor azul escura é onde debes mirar. Queres algo sobre historia, xeografía ou biografías? Na cor branca colocamos todiñas. Estou desexando que me visitedes e empecedes a ler na biblioteca. Recordamos o que tedes que facer. A ver, collo o marcador e deixo no sitio do libro. Cando remates, coloca o libro correctamente e recupera o marcador. Pero si decides levar o libro para a túa casa, tes que coller o marcador e ir á mesa de xestión con el para que anoten o teu número no ordenador. Todos tedes 15 días para devolvelo e poder levar outro. No buzón de suxestións e opinións podedes pedirme os que vos gusten e intentarei conseguilos para vos. A min encántame prestar libros. A biblioteca vai estar aberta todos os días. Preguntade aos vosos profes que día está reservado para a vosa clase.
no recreo podedes vir siempre que queirades a devolver libros. Pero ollo, no podedes quedar todos. Tedes que preguntar para saber qué día vos toca. Os nenos e nenas de sexto son ayudantes de biblioteca no tempo de recreo. Serán os encargados de facer os préstamos e devolucións. No recreo tamén se poden usar os xogos de mesa. Tedes que pedirlos a un neno ou nena de sexto que estea encargado para que vos anote. Para que todos e todas podamos disfrutar, debemos cumplir as seguintes normas. Debedes entrar e marchar pola porta exterior. Non se pode comer nin beber na biblioteca. Normal. Hai que estar en silencio. Tienes que hablar, hay que hacerlo muy bajo, como de biblioteca. Usade los marcadores para coger cualquier libro. Atención, pedide permiso a un profe si necesitades usar los ordenadores. Polliño, hay que cuidar los materiales y no estragarlos. Importantísimo, cuando marchedes, tienes que dejar todo súper bien colocado. Por último, quiero deciros que, a ver si me sale, bibliotui2.blogspot.com poderedes enterarvos de todo o que pasa na biblioteca. Moitas gracias por vir. Ata pronto. Adeus, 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 adeus.